Moi boas. Vou aproveitar para falarvos de algo últimamente moi recurrente, moi recurrente, e que temos que ter claro. As cousas e as ferramentas temos que adaptarnos. Para poder traballar unha navalla, temos que aprender a coller a ferramenta e traballar con unha navalla. Bueno, pois para aprender a tocar outro instrumento tamén. Mirad, este é un punteiro de do, o punteiro que temos todos. Vale? E este é un punteiro de sol. Bueno, hai gaiteiros que lles encantaría ter un punteiro de sol coa mesma distancia entre dedos que un punteiro de do. Eu non digo que sexa imposible. O que digo é que é unha ilusión de o que pretende eso. Por qué? Porque todo vai en proporción. É dicir, vos imaginades a un fulano de 2 metros de alto co brazo da medida miña? Pois sería absurdo, sería unha cousa rarísima. Andaría pola rúa e todos andarían mirando para ele non polo alto que é, sino polo desproporcionado. Isto igual. Como lle vou a pôr a distancia? Mirade, é a proporción do punteiro, a distancia neste punteiro, igual que neste. A proporción dos buracos vai a facer, nos obriga a abrir. Bueno, pois imaginádevos un destes. Como lle vou a meter neste punteiro? Mirade o de do e mirade este. Mi bemol. Como lle vou a pôr neste a proporción dos buracos de do? Saleríame do punteiro. Bueno, pois o que hai que facer é acostumbrarse a traballar cas ferramentas. É simple. Me encantaría ter un acordeón que pudera tocar como a gaita. Pois como non sexa unha gaita eléctrica que son acordeón, pois vamos a estar jodidos. E tendes que entendelo. E digo, o problema non é o instrumento, o problema sodes vos, o problema sodes vos, o problema sodes vos. Metelo na cabeza. O problema somos nós, non o instrumento. É simple. Se lle dades moitas voltas, estades perdidos. Mirade, este é unha flauta en re e ten unha medida. E esta é unha flauta en do e ten unha medida. É distinta. Salvos o tubo, é distinta. Entón, se ti te adaptas moi ben a este, porque o que usamos toda a vida, se nos vamos a unha flauta de do, hai que abrir máis os buratos. Non hai máis. Non sei se me adaptarei. Poucas luces temos. Non hai máis. Non lle das toda a vida. Ou máis voltas. As cousas son así. Imaginádevos a un rapaz moi pequeniño querendo tocar unha tuba. Ou que non podo con ela, pois hai que adaptarse. Ou a colgas do techo, ou non podes tocar a tuba. Mola tocar un punteiro, unha flauta de do, pero non é igual que a flauta de re. Non sei se poderei adaptarme. Tes un problema. Cando empezaron a vir os tractores e tuveron que quitar os carros tirados por bois, pois hai que adaptarse ao tractor. Eu recordo unha vez, fai moitos anos, era un neno, eu, a meu abuelo barrajando porque o tractor estaba lle montando un Cristo no campo. Cando el o facía a arado. Hai que acostumbrarse. Hoxe non vemos un arado tirado por bois. Simplemente hai que acostumarse. O corpo, nós, o humano, temos que adaptarnos. E temos que adaptarnos aos instrumentos, á vida, ás circunstancias. O que non quer adaptarse, o problema teno el. Ou son cómodo, ou son, claro, me encantaría ter un
un saxofón que coa mesma escala de do pudera tocar o saxofón, pero iso non funciona así. Ou me encantaría ter un clarinete que a mesma escala do gaiteiro puderamos tocar todo o que tocamos na gaita no clarinete, pero iso non funciona así. O clarinete ten unha técnica, o saxofón ten unha técnica, o violín ten unha técnica, e as distintas tonalidades, os furados, están feitos en proporción. Se non queres invertir tempo en aprender, o problema te lo teu, ti, non o instrumento. É simple, hai que entendelo. Non entendes, eres un cabezón. Veña.